Bonjour et bienvenue. Hola et bienvenido. Aujourd'hui, on est ici à Santiago de Compostela, la capitale de Galice, une des régions et une des nations historiques de l'Espagne. C'est aussi la terre d'origine de ma grand-mère, où on parle une langue propre, le galicien ou le galego. On est ici pour faire une série d'interviews spéciales pour le Louisianiste, en galicien, à propos de la défense de la langue, la culture, l'identité et le peuple du Galice, pour voir ce qu'on peut apprendre les Louisianais. Et évidemment, l'interview sera dans la langue propre, le galicien. Entonces, hoy hablamos con un candidato au Congreso de España, un diputado actual que representa al Partido Nacionalista de Galicia, que se llama el Bloque Nacionalista Galego. Este hombre ha trabajado mucho en este gobierno, en esta legislatura, para conseguir y obtener algunas ventajas importantes por su pueblo, que es el pueblo galego, y piensa ahora que es importante de tener un grupo galeguista nacionalista fuerte en Madrid en la próxima legislatura. Entonces, hoy, el louisianista, el señor Néstor Rego. Hola, bienvenidos. Estamos aquí en Santiago de Compostela, como candidato del Bloque Nacionalista Galego y el diputado actual del Bloque, del Congreso del Estado Español, el señor Néstor Rego. Hola. Hola. Bienvenido. Muito obrigado. ¿Qué tal? Muy bien. Estamos finalizando una campaña que fue muy intensa, que está siendo muy intensa, pero al mismo tiempo pues, muy esperanzadora, porque tiene muy buenas expectativas en estas elecciones, que creo que íbamos a cumplir sobradamente, ¿no? ese objetivo de un grupo galego de multiplicar la representación que tenemos actualmente en el Congreso de los Diputados. Muy bien. Entonces, ¿puedes hablarnos de tus raíces, de lo que creo o eso digo que conocemos hoy? Las mis raíces, personalmente, son un neno de una aldea, de un mundo rural. Nací en los años 60, en una época difícil en este país, tan difícil que meus pais, como muchas otras personas, tuvieron que emigrar. De facto, yo crieime parte de esa infancia con meus avós. Meus pais después retornaron, una vez que, bueno, pues que ganaron lo suficiente como para poder montar un proyecto de vida, y con apenas 15 años incorporéime a militancia política. Era una época especial en el Estado español, porque era aquella etapa de la llamada transición de fin de la dictadura. Había una efervescencia de organizaciones juveniles y de movimiento juvenil muy importante, y también un crecimiento muy grande del nacionalismo galego. Incorporéime pues, a principios del año 77, y aquí continúo muchos años después. Claro. De hecho, ¿qué impacto tuvo la experiencia del franquismo para ti? Yo viví el franquismo siendo neno, siendo rapaz, ainda, ¿no? Mas sobre todo la experiencia de una Galiza sin oportunidades, porque estamos hablando de un país que realmente un país rico en recursos, más que a dictadura, y no solo a dictadura, a dependencia en relación con el Estado español, pues impedió que se desenvolvesen todas las potencialidades que tiene nuestro país. Eso llevó especialmente en aquellos años, como digo, a una situación socioeconómica complexa que hizo que hubiese un flujo migratorio muy importante, que se había venido atrás de feito desde el siglo, especialmente desde el siglo XIX, toda la primera mitad de todo siglo XX fue un periodo de fuerte emigración, aunque se sumó después de la guerra también un exilio, especialmente en América Latina, en Argentina, en Uruguay, en México, también en Brasil. Y después de los años 60, esa emigración orientóse fundamentalmente para Europa, ¿no? Yo creo que esa situación pues marcó también a mi experiencia vital, aunque que, como digo, fueron pocos años y de muy miudo, ¿no?, que conocí la dictadura franquista, si pueden pues un poco sufrir las consecuencias de lo que representó en nuestro país, ¿no?
Malia os problemas, ¿reconoces algunos lados positivos da transición e da Constitución actual? A verdade é que é difícil. Nunha análise simplista pode parecer que pasamos dunha dictadura a unha democracia, mas é unha democracia con moitas limitacións, de feito, chamase transición porque non houve unha ruptura coa dictadura, non houve unha ruptura democrática como aconteceu, por exemplo, en Portugal coa revolución dos cravos en 1974. Aquí houve unha continuidade que realmente foi un pacto entre os últimos xestores da dictadura franquista coa esquerda reformista española, que fixo, por exemplo, que houvese unha continuidade nos poderes reais no Estado español. Estamos falando nos poderes, evidentemente, no ámbito militar, policial, mas tamén no poder xudicial. Houve unha continuidade, digamos, da xustiza da dictadura, no ámbito económico, no ámbito mediático, mesmo no político. De facto, nos tivemos como presidente do goberno galego durante bastantes anos un ex-ministro da dictadura de Franco, cousa que en cualquier... Fraga, en fin, sí, Manuel Fraga, cousa que en calquer outro país europeo, cando menos, sería impensável, non? Sería impensável que en Alemanha pois houvese un presidente dun Länder que fose ministro de Hitler, non? Isto aconteceu aquí, e a propia monarquía, non? Que en vez de, digamos, recuperar o sistema republicano que acabou con o golpe de Estado de Franco e coa guerra, en vez de recuperar ese modelo republicano, pois aceptouse unha monarquía que realmente foi imposta por Franco, dado que foi Franco quen designou Juan Carlos de Borbón herdeiro a título de rei, como literalmente pois, decía o decreto. Bueno, entendo. E despois, bueno, ainda que a lingua está amenazada hoxe, tes certo orgullo ou satisfacción co sistema de plurilingüismo que existe no Estado, un sistema mellor, digamos, do que existe en Francia ou Italia? A verdade é que, formalmente, é un sistema que recoñece a oficialidade do galego, mas despois na práctica hai moitísimas limitacións, particularmente a Administración do Estado, mas no propio país, polo feito de que temos nos últimos anos un goberno galego que en vez de legislar e favorecer a normalización lingüística da nosa lingua, realmente traballa en contra desa normalización, con mesmo do punto de vista legal, con un decreto chamado de plurilingüismo, que o que fixo foi, por exemplo, prohibir que materias como física e química ou como matemática fosen en castelán, prohibir que fosen impartidas en galego. E esta desvalorización da lingua por parte da propia Administración Pública Galega, do Partido Popular, da dereita, do Partido Popular, pois levou a que houvese unha caída importante no número de persoas falantes. De feito, estamos nos últimos 30 anos nunha caída de aproximadamente 30 puntos, de unha amplísima maioría de galego falantes que tiñamos. Por caso, no ano 91, que estaba ubicado no 85%, pois hoxe estamos aí na metade, precisamente xa nun equilibrio inestable entre galego e castelán. Por tanto, podría ser un sistema que sin tantas limitacións funcionase, mas ao mesmo tempo que funcionase se houvese poderes públicos, como houve, por exemplo, no País Vasco ou na Cataluña, que impulsasen a normalización da lingua, cousa que na Galiza non aconteceu. Claro. Dende cando és nacionalista ou galeguista e por que te defines así? Son, desde que comecei a militar, como digo, con apenas 15 anos, ainda non fixera ben os 15 anos. Por que? Porque entendín moi cedo que este país precisaba ter unha solución política propia, precisaba ter capacidade para decidir en función das súas propias necesidades. Non só a partir do recoñecimento mesmo da trayectoria, da conformación histórica de Galiza como nación, desde séculos atrás, o feito de que Galiza fose o primeiro reino peninsular, que mantivese esa condición de reino durante 1400
anos, senón por unha cuestión, si se quere, máis perentoria, non? Que é poder resolver os problemas do presente. Para vivir mellor tamén precisamos capacidade para decidir, precisamos de soberanía, porque hoxe estamos limitados por a política do Estado en moitos ámbitos, polo feito de que, a pesar desa autonomía que sempre criticamos como unha mera descentralización administrativa, pero non como unha capacidade real de autogoverno do noso povo, pois o feito é que o Estado sigue tendo aínda a maioría das competencias, e especialmente aquelas que son determinantes pois para establecer, por exemplo, pois un impulso importante no desenvolvemento social e económico deste país. Non? Pensen, por exemplo, o Estado mantén competencias exclusivas sobre a produción de enerxía eléctrica, ou mantén competencias exclusivas sobre os portos e aeroportos de interese xeral, ou sobre toda a nosa costa e todo o noso litoral, non? Que son, dado que somos un país con coste e somos unha potencia pesqueira, pois esa capacidade do Estado de controlar o noso litoral condiciona de maneira moi negativa as nosas posibilidades tamén de desenvolvemento económico. Claro. Entón, falando da actualidade, foches un dos votos decisivos na investidura do presidente Sánchez na moción de censura de 2019. Sí. Entón, que aconseguiches co este voto? Ben, a ver, en primeiro lugar, nos comprometéramos a evitar que a dereita gobernase no Estado español, e con ese voto na investidura, pois efectivamente cerramos calquera posibilidade de que a dereita cedese o goberno, ainda que fose por medio dunha repetición electoral, que non sería impensável, porque xa viñamos dunha repetición electoral, non? Houber eleccións en abril e despois outra vez en novembro. Mas tampouco foi dar un cheque en branco ao Partido Socialista, foi en troca de un acordo de investidura que desbloqueou, que nos chamamos a Xenda Galega, é dicir, a solución a moitas cuestións, a moitos problemas do país, que en moitos casos tamén levaba moito tempo esperando, non? E unha parte dese acordo de investidura foi cumprido polo goberno español, hai que recoñecer que outra parte non, e o Partido Socialista ten unha responsabilidade, porque non fomos exixentes e insistentes, mas a pesar disso houve bastantes incumprimentos. Entre os cumprimentos, pois, por exemplo, investimentos en cuestións como o saneamento, a dragaxe e a rexeneración da Ría do Burgo, da Ría da Coruña, que levaba moito tempo sendo reclamada por todos os concellos da área metropolitana e por toda a veciñanza, pois as descontos importantes na AP9, que é unha vía de comunicación fundamental, porque articula a maior parte da poboación deste país, toda a faixa costeira, a maior parte da actividade económica. Hoxe as persoas que circulan pola AP9 pois pagan exactamente a metade do que pagaban antes, ou accións en infraestructuras, por exemplo, a modernización de algunhas líneas ferroviarias, a modernización e electrificación de algunhas líneas ferroviarias. Tamén no ámbito, xa despois da propia actuación do BNG, pois con a incorporación de emendas positivas a leis, por exemplo, pois na última lei de pesca, tres emendas do BNG que eu creo que son moi importantes para garantir que os mariñeiros embarcados poden votar, para que haxe un catálogo de enfermidades profesionais que despois se poda aplicar a xubilacións anticipadas, ou para que haxe convenios colectivos que melloren as condicións dos traballadores e traballadoras do mar. Pero recoñecemos que falta moito, non? Que queda moito por conseguir, por iso agora tamén lle pedimos ao povo galego que nos dea máis forza, porque con máis diputados e diputadas teremos capacidade non só de arrancar acordos, sino de obrigar a que se cumpran. Claro, claro, entón, queda moito por forzar. Exactamente neste tema, en canto a necesidade de un grupo propio, ves os partidos cataláns e vascos como modelos polo bloque? Non se trata tanto de velos como modelos, pero sí de recoñecer que, e como recoñece boa parte da sociedade, que iso influe positivamente nos seus países. Hoxe mesmo moitos galegos e galegas din: ah, que ben negocian os vascos e cataláns, que conseguen cousas para Euskadi, para Cataluña. Non é porque sexan nin mellores nin peores tampouco, nin mellores negociando, non? É simplemente que teñen grupos políticos soberanos e fortes que determinan as maiorías cos seus votos e que utilizan esa capacidade decisiva para favorecer os intereses dos seus países e das maiorías sociais, aqueles que, como BNG, pois se ubican na esquerda, non? Para avanzar en dereitos sociais, en dereitos democráticos, non? E,
Por tanto, nós o que dicimos é que Galiza ten que ter tamén un grupo forte que teña esa capacidade para facer que nunca máis o Estado español pues, esqueza o noso país ou discrimina o noso país, cousa que lamentablemente veu sucedendo até agora. Claro. Entón, ti és independentista, hai un futuro por Galiza dentro do Estado español? A verdade é que hai moitas... ten habido moitos debates sobre isto, ¿no? De se é posible unha solución de soberanía para Galiza dentro de un marco federal ou confederal do Estado español, ¿no? Eu non nego que do punto de vista ideal sexa posible, mas a realidade é que a propia configuración actual do marco xurídico político do Estado español a raíz desa transición e con un inmenso poder das mesmas élites que mantiveron a dictadura franquista pois faino dificilmente verificable, fai que sexa difícil de ver que se poda dar esa solución, non? Moita xente chegou á conclusión de que o Estado español nese aspecto, non? Como un Estado unitario pois é irreformável, que a única maneira é que os povos que queren ter soberanía pois, con procesos constituintes propios decidan constituirse en repúblicas soberanas. A partir de aí sempre é posible acordar, non? Algún modelo de integración no ámbito económico, mesmo no ámbito político, como acontece pois, por exemplo, europeo, en outras áreas xeográficas, con países que sendo soberanos, mesmo independentes, pois acordan cooperar e acordan fórmulas mutuamente beneficiosas. Bueno, despois, tres preguntas máis, rapidito. Que pensas da figura de Yolanda Díaz, que é certo e por cuyo vendo unha galego-falante no seno do goberno estatal? O certo é que nos estamos xa un pouco curados desa, non, que parece que, non, é que un galego, mira, que xa tivemos galegos presidindo o goberno español, o último non hai tanto tempo, Mariano Rajoy foi presidente do goberno español entre o ano 2012 e o ano 2018, e non tanto iso non serviu para que o tratamento da Galiza por parte do Estado mellorase, todo o contrario. Rajoy foi, por exemplo, responsável de que o investimento na Galiza do goberno español pois caese de 2.000 millóns de algo máis de 2.000 millóns de euros a menos de 1.000 millóns no ano 2018, exactamente 936 millóns de euros, ¿no? O foi responsável pois, de bloquear por caso, pois, a transferencia da P9 que acordara por unanimidade o Parlamento de Galiza e que o PP ni siquiera permitiu que fose debatido no Congreso dos Deputados, non? Por tanto, non se trata tanto de ser galego, sino de exercer como tal. E eu creo que é unha diferenza importante entre o BNG e aquelas forzas políticas que ao final teñen a súa dirección en Madrid e con diputados e diputadas eleitos pola Galiza que fan e obedecer o que a hora de votar, o que mandan as súas direccións en Madrid, mesmo que iso implique votar en contra dos intereses da Galiza. Isto é moi habitual, ¿no? Nestes últimos anos, pois a imensa maioría das emendas que presentou o BNG, o orzamento do Estado, pois foi votado en contra por os partidos que conformaron o goberno, polo PSOE e por Unidas Podemos, agora Sumar, tamén boa medida por o Partido Popular, e estamos falando de cousas moi concretas que beneficiarían a todos os galegos e galegas, incluída Yolanda Díaz, que é diputada e votando en contra tamén desas propostas. Entón, claro, trátase de ter un pouco de coherencia cando se fala de ser galego ou galega, de nego a ninguén a condición, lóxicamente faltaría máis, mas creo que hai que exercer, que hai que actuar como tal, non só declararse, senón actuar. Claro. Entón, finalmente, que dirías da situación actual da lingua? Podería haber unha Galiza sen o galego? Eu creo que non podería haber unha Galiza sen o galego, sería outra cousa, non? A veces falase dese modelo de Irlanda que se independizou e, no entanto, adotou o inglés como lingua oficial e como lingua mayoritaria, o gaélico unha lingua moi minoritaria en Irlanda. Eu non concibo unha situación como esta, non? Porque creo que se Galiza perde a súa lingua, perde o central da súa razón de ser, non? Nesa medida, eu, a pesar de que a situación actual é crítica ou é preocupante, como lle quixermos chamar,
Eu son optimista, eu creo que con outras políticas que valoricen a lingua, que valoricen a cultura, que exploten, por exemplo, pues, todas as potencialidades que tengan relación cos países lusófonos, con Portugal, co Brasil, mesmo no ámbito económico, porque hoxe ademais a Portugal é o principal parceiro económico da Galiza, a lingua pode recuperar terreo, pode revivir, non? E nós tamén temos esa perspectiva de que o país mude políticamente de forma casi inmediata. Temos casi a certeza de que despois destas eleccións xerais veñen unhas eleccións galegas e esa será a oportunidade para que por primeira vez haxe na Galiza un goberno encabezado polo BNG que faga tamén na materia lingüística unhas políticas diferentes, ¿no? E, por tanto, que contribúa a normalizar de verdade a lingua, a valorizala para falantes que ao fin e ao cabo é do que se trata, ¿no? Porque non serve de nada ter unha lingua que oficial se ano que pasa, falantes que perden, ¿no? Que se trate fundamentalmente de recuperar falantes. Desenvolver a lingua. Sí, sí. Bueno, entón, para rematar, ¿cantas cadeiras no Congreso obterá o Bloque? A mí non sei pronosticar. Nos aspiramos a ter un grupo galego forte, cos resultados das últimas eleccións municipais, que foron hai apenas dous meses, menos de dous meses, teríamos 4 deputados e diputadas no Congreso, un por cada circunscripción, estaríamos moi perto de ter o 5º, que sería o 2º na Coruña. Son eleccións diferentes e con dinámica diferentes, pero en todo caso isto indícanos que é perfectamente posible, non? Que as persoas que confiaron no BNG o 28 de maio, hai menos de dous meses, tamén van confiar no BNG nestas eleccións xerais. Por tanto, creemos que é posible ese grupo galego que nos temos marcado como objetivo, ¿no? E que tamén é certo, como un pequeno desafío á sociedade galega, somos capaces de facernos valer, que dicimos, non de defendernos por nos propios diante do Estado. Teño a certeza de que imos conseguir. Bueno, entón, imos ver, pero moitas grazas, foi un placer. Moitas grazas a ti, un placer. Boa sorte coa compañía. Moitísimas grazas. Hasta pronto. Gracias. Thank you.